O camión da Ramonas On Tour chega a Pontevedra para levar o feminismo por toda a provincia a través da música rock. A protagonista desta actividade, organizada pola Deputación de Pontevedra, é a banda Ramonas. Este grupo, composto por mulleres, ten como inspiración as zapatistas de 1993 e as bandas de punk de 1991. Forma parte de todas as accións que a prol da igualdade vimos desenvolvendo na Deputación de Pontevedra. É unha cuestión de interés xeral. Non pode haber nada máis prioritario que esta loita, que non é outra que o 52% da poboación ocupe a metade de todo o que lle corresponde. A xira da Ramonas On Tour pasará pola Boa Vila o día 22 de marzo. Nesta xornada desenvolveránse dúas actuacións musicais, obradoiro juvenil sobre relacións tóxicas e igualdade, conferencias sobre o papel da muller no mundo da cultura e unha exposición sobre a muller e a música. A comunicación e a inclusión son a chave. Nunca o saberemos se non rompemos o código do silencio. Porque nosoutras, as mulleres, queremos crear medios que nos falen a nosoutras. Estamos cansas de bandas de homes, unha tras outra. Revistas de homes, unha tras outra. Porque cada vez que collemos un bolígrafo ou un instrumento ou facemos algo, estamos creando a revolución. Nosoutras somos a revolución. Na presentación desta xornada, a presidenta da Deputación aproveitou para lembrar que o feminismo é un movemento filosófico que pertence ás mulleres e non debe ser considerado como un movemento partidario. Nós só queremos formar parte desa voz de muller que está rachando cun sistema patriarcal injusto. Ningún partido político, ningún sindicato, ningunha administración, ningunha ONG pode querer instrumentalizar esta loita pola igualdade. Esta é unha loita das mulleres, de todas as mulleres. A xira Ramonas On Tour é unha das principais actividades que organiza a Deputación de Pontevedra arredor da folga feminista do 8 de marzo. Pero non é a única. A institución provincial levará a cabo ao longo dos meses de abril e maio dúas xornadas sobre muller e poder e as mulleres crean, para seguir loitando por un mundo onde as mulleres e os homes teñan os mesmos dereitos.